Ricardo Carballo Calero, Letras para contar un país. Ricardo Carballo Calero naceu o 30 de outubro de 1910 na cidade de Ferrol. O seu pai foi Gabriel Ricardo Carballo e a súa nai María Dolores Calero, e tiveron 6 fillos. A curiosidade de Ricardo por descifrar as letras comezou moi cedo, cando no cine, sentado no colo do pai, de que o tío preguntaba por as letras que aparecían na pantalla. Eu aprendín a ler precozmente nas páxinas de El Correo Gallego, de xeito que cando acudín por primeira vez á escola sabía ler perfectamente. Ademais de xornais, na casa tamén había algo que non era habitual naquel tempo: libros na nosa lingua. Desde que sei ler, tiven noticia da existencia da literatura galega. Rosalía, Curros Enríquez, foron escritores dos que eu oía falar constantemente no meu arredor, dos que na miña casa ou na casa dos meus parentes, ou de coñecidos, había libros que tiven ocasión de ler. Mais a vida ensiñoulle asiña a cara máis triste. Morréronlle 2 irmáns pequenos e cando só tiña 8 anos, a súa nai. Todo isto converteuno nun neno solitario. Moitos anos despois escribiría isto en O lar de Clara. Non tiña moitos amigos, e pasábame gran parte da tarde dos domingos no fallado da casa, acoitelando cun bastón un sofá vello. Os libros servíronlle de refuxio. Despois dos primeiros estudos na escola do barrio, continuou a súa andaina académica no colexio que dirixía Manuel Comellas Coimbra. Con el, Carballo Calero preparou por libre os estudos de bacharelato e adquiriu un importante coñecemento de gramática latina. Na aldea onde pasaba os veráns, subía ao coruto máis alto para ver o mar, os barcos, os estaleiros, e soñaba con ser un distinguido mariño que navegaba por todos os mares do mundo. Na casa tiñamos pombas, e por suposto un gran gato mouro. E o meu pai era novo aínda, e no mar do mundo cada día descubría eu unha illa. Carballo Calero escribe poemas e obras de teatro dende neno, e esa paixón polas letras vaille gañar o pulso a de ser mariño. En 1926 chegou á Universidade de Santiago de Compostela. Era un estudiante moi brillante que fixo 2 carreiras, unha detrás doutra: a de Dereito e a de Filosofía e Letras, a súa verdadeira vocación. En 1927 ingresa no Seminario de Estudos Galegos, unha prestixiosa institución creada 4 anos antes para investigar e difundir o patrimonio cultural de Galicia. Sendo apenas un adolescente, xa publicaba versos e críticas literarias en revistas e xornais da súa cidade. O seu primeiro libro de poemas chegaría en 1928, Trinitarias. En 1931 apareceu unha das súas moitas obras en galego, o poemario Vieiros. En 1936, parte do exército sublévase contra o goberno elixido democraticamente e estala unha guerra civil. Ricardo Carballo Calero, que estaba en Madrid, mantense fiel ao bando republicano e alístase como miliciano. A súa muller, María Ignacia Ramos, está en Galicia embarazada, pero, afortunadamente, as boas novas tamén poden voar por riba dos fusís e das trincheiras. Eu recibín un telegrama no que se daba conta do nacemento da miña filla uns momentos antes de que se quedasen cortadas as comunicacións. Recordo o texto, dicía: María moi ben, Magalí moi guapa. En 1939, o bando republicano perdeu a guerra e Carballo Calero entrou na cadea. En 1941 regresa a Ferrol. Como el mismo diría, a liberdade da que goza é condicional, pero por fin coñece a súa filla Magalí. Había que presentarse periódicamente ante as autoridades carcearias e, por suposto, estábamos rodeados de restriccións por todas as partes e formábamos, os que tiñamos os antecedentes que eu tiña, unha casta de cidadáns de categoría inferior aos que nos estaban vedadas unha serie de posibilidades.
Vetado no ensino público polas autoridades, don Ricardo exerce como profesor nos centros privados da cidade durante varios anos. En 1950 deixa Ferrol e trasládase coa familia a Lugo para traballar no Colexio Fingoi. Aquel centro tiña aspectos moi innovadores, nada habituais na época, entre eles a educación mixta, é dicir, permitía que nenos e nenas compartisen a mesma aula. Entre outras actividades, Carballo Calero impulsou un grupo de teatro escolar que representaba obras clásicas e modernas, e incluso dramas e musicais xaponeses. Pretendíase unha educación que prescindise, no posible, de todo o memorístico, e na que a coerción fose reducida ao mínimo posible. En 1951 publica que será a primeira novela en lingua galega da posguerra, A xente da Barreira. Un ano despois ve á luz a obra Poemas pendurados de un cabelo. O 17 de maio de 1958 ingresa na Real Academia Galega, a proposta de Ramón Otero Pedrallo, Florentino López Cuevillas e Xesús Ferro Couselo. En 1963 publica Historia da literatura galega contemporánea. Neste libro importantísimo rescata do esquecemento centos de escritores e escritoras que escribiron na nosa lingua entre 1808 e 1936. Para recompilar esta cantidade inxente de datos precisou nada máis e nada menos que 10 anos. Contou, iso sí, coa axuda da familia. Así o explica a súa filla María Victoria. Na súa mesa sempre tiña alguén en fronte que ia collendo e rexistrando as notacións. E é que non había ordenador. As notas da historia da literatura galega foron todas feitas en tiriñas de papel que íamos organizando. Entón, cando eu cansaba, viña a miña nai e poñíase ela. En 1965, cando por fin puido volver dar clases no ensino público, converteuse en profesor do Instituto de Santiago de Compostela que levaba o nome da súa escritora favorita, Rosalía de Castro. Tamén daba clases na universidade e elaboraba materiais de gran interese como a gramática elemental do galego común. Tanto esforzo tivo recompensa. En 1972 converteuse no primeiro catedrático universitario de Lingüística e Literatura Galega da Historia. Os meus obxectivos fundamentalmente foron restaurar o interese polo noso idioma, e realicei este esforzo en condicións difíciles, porque apenas se dispoñía de bibliografía especificamente galega entón. En xaneiro de 1990, a cidade de Ferrol distinguiuno como fillo predilecto. Pouco despois, o 25 de marzo dese mesmo ano, faleceu en Santiago de Compostela. Rematamos aquí a viaxe pola vida dun home indispensable para comprender a historia da nosa lingua e cultura do século XX. Tras de si queda un sobresaínte labor como docente, investigador e literato. El mesmo deixou escrita a razón de tanto esforzo. A finalidade fundamental é petar na conciencia do noso país e poñerlle diante un espello que lle permita recoñecerse a si mesmo, contribuir a formar a conciencia de Galiza.